rápida e ágilmente, eu intentarei debullar un pouquinho polo minuto cales son as principais cuestións que fan parte das liñas programáticas no plano económico e no plano fiscal. Nos entendemos que a crise económica foi usada como unha excusa para reverter os dereitos sociais e laborais da maioría deste pobo e do conxunto tamén do Estado español. Entón nos entendemos que o primeiro é a derogación desas reformas laborais. Iso é unha condición sine qua non para calquera conversa co Bloque Nacionalista Galego nos candidatura galega. En ese sentido tamén defendemos que a economía debe ser posta de novo ao servizo das traballadoras e dos traballadores, porque se nos damos conta son as verdadeiras protagonistas da xeración de riqueza neste país. En ese sentido nos entendemos que para além desas traballadoras e traballadores tamén ten que poñerse a economía ao servizo tanto das persoas xubiladas, que no caso da Galiza están moi atingidas pola situación que viven como as pensións máis baixas do conxunto do Estado, como tamén para aquelas que están estudando e que precisan axuda e servizos públicos fundamentais para poder manter esa formación. Nese sentido entendemos que hai que oporse radicalmente ás medidas de axuste e ás reformas que xa está pregoando a Unión Europea, esa política de recortes que xa nos están enunciando e que é certo que as forzas políticas que teñen opcións de chegar ao goberno ainda non amosaron unha postura clara a respecto de que farán cando chegue o momento de que Bruselas mande retallar. Queremos e exiximos tamén saber en campaña electoral cal é a posición de todas as forzas políticas. A nosa é amosar, xa o digo, unha oposición radical a esa política de recortes promovida pola Unión Europea, e despois para garantir esa economía ao servizo das traballadoras e dos traballadores é fundamental implementar unha reforma fiscal, pero unha reforma fiscal tamén progresiva que grave as rendas máis altas. Esa é a única vía para conseguirmos os recursos económicos necesarios para mantermos o carácter público dos nosos servizos. É unha urxencia reverter os recortes que se foron implementando nos últimos anos nos servizos tan básicos como son a saúde ou a educación. En ese sentido, para dotarnos eses servizos públicos dos recursos económicos que precisan, necesitamos gravar as rendas máis altas. En contraposición, necesítase que esa reforma fiscal axude necesariamente as persoas autoempregadas. Son un dos grandes sectores económicos do noso país. Hai que ter en conta que na Galiza as pequenas e medianas empresas teñen apenas uns poucos traballadores, en moitos casos son única e exclusivamente unha persoa. Pensemos que os agricultores e as agricultoras, agora que está o sector agrario de novo tamén en riba da mesa, no foco da atención pública, son persoas autónomas, unha vez que desapareceu tamén esa cotización agraria. En ese sentido, necesitanse mudanzas fiscais que flexibilicen a realidade que teñen hoxe e, sobre todo, que equiparen a Galiza cos países da súa contorna. Hai moitas persoas autoempregadas que se están a dirixir cara a outras economías, como Portugal, ou no caso, por exemplo, de Cataluña, é un caso bastante paradigmático tamén a Francia, porque hai unha cotización moito máis flexible. Queremos que se graven os beneficios que se obteñen e non que se impoñan cotas fixas que moitas veces son incapaces de pagar e de afrontar cos beneficios que obteñen pola súa actividade. En ese sentido tamén, que afrontar o imposto do valor engadido, o IVE, teña tamén en conta as súas particularidades como persoas autoempregadas. E pensemos tamén que non é única exclusivamente que as persoas autoempregadas o sexan por vontade propia, senón que por esa crise económica e esa reforma laboral houve moitas persoas abocadas a converterse en traballadoras autónomas, os freelance, que conhecemos ben ademais na nosa profesión como xornalistas. E xa para rematar, esa reforma fiscal ten unha obriga que é facer que as empresas que desenvolvan a súa actividade na Galiza tributen aquí. A maior parte, se tomamos, por exemplo, de referencia ao sector enerxético das empresas que operan na Galiza, que se aproveitan dos nosos recursos, o aire ou a auga, non tributan nin sequera na Galiza. Necesitamos que ese gravame caia de novo no pobo galego para compensar tamén o expolio dos seus recursos e os prexuizos ecolóxicos que isto conleva. Eu non me alongo máis e deixo xa o candidato pola provincia de Pontevedra con Luís.